Minutos da tarde, chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia, chegou o momento de a voltas co prato. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa. A xente que está na casa, que manda receitas todos os días, chegando receitas aí ao WhatsApp do programa, tamén ao noso Instagram, ao Facebook, a todas as redes sociais. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Vamos, vamos, vamos. Bueno, que maravilla, que bonito é cociñar con xente. Como estades, rapaces? Que bonito é cociñar, di. Ben, eu ben. É bonito cociñar, non? Non, dis ti. Para ti é bonito. Para min, sí. Para min é bonito ver como cociñas. Ai, vale. Entendes? Entón, que bonito é ver cociñar. Vale, pois bueno, que bonito é ver cociñar. A ver, que tal onte? Ben, moi ben. Ben, derrota dura, non? Non, pero... Sabes que perdeu onte? Non sabía. Con callos, facendo callos. Unha máis. É iso que fixo callos con chourizo. Poñendo chourizo, perdeche. Sí? Moi Mi mal, malo tiveche que facer. Ves? Fixo fatalísimo. Bueno, seguro que queredes saber que é o que imos cociñar hoxe. Atención, porque promete. Imos ver que é o que nos trae Manolo, do Cadramón. Boas tardes, son Manolo do Cadramón. Vou vos contar unha receta que faigo ao menudo, que teño limos na casa, entonces unha crema de limón. Montamos a nata, mezclamos a nata co leite condensado e o zumo de limón. A galleta botamos no fondo dunha copa e logo para adornala podemos botar uns frutos secos, a ver como vos sale, espero que vos guste e para a próxima facemos outro de limón. Teño un limoeiro na casa de meus pais hai un limoeiro que ten tantos anos como a min, eu recordo toda a vida. Quen non ten un limoeiro na casa? En Galicia ter un limoeiro é moi habitual, non? O que teña casa. O que ten casa. Se vive nun piso, non, pero se tes casa, non, é como ter un tesouro. Eu vivo nun piso. Ti non tes, pero non tes un limoeiro dentro. Non. Pero vexo un que ten un veciño alá abaixo. Ah, e botas de amao. Non, non botar a man, pero... Bueno, que ides facer? A ver, contádeme, con limóns, hoxe. Eu con limón vou facer... empregar realmente as follas do limoeiro e vou facer unha sobremesa moi rica. Como? O ingrediente principal van a ser as follas do limoeiro. Merchi, vamos a ver. Merchi, sí. Vamos a ver, razona a cabeza. Saberás. Razona, Mira, por favor. Razono. Por que vas a utilizar as follas do limón? Non é loureiro, Merchi. Mira, poderíamos facer con loureiro. Sabes a que cheira? As toallitas do marisco. No, sí, cheira moi ben. Saberás, vai a ser algo moi inesperado e vas Vale. a alucinar. E ti? Eu vou facer unha tortilla. Bueno, por favor, directora, vamos cerrar o programa, vale? Vamos cerrar o programa. Unha tortilla de limón. Unha tortilla doce. Ah, mellor ainda. Claro. Unha tortilla de limón. Unha tortilla de limón. Acaba de dar un parraca todo ao público. Tortilla de limón. Pero que é isto? Vamos ver que é o que fan estes dous. Vamos ir coa tortilla de limón porque... Vou coller o limón. Toma un. Eu vou coller as follas. Mi madriña. Vou coller aquí un... Tortilla de limón. Cantos necesitas? 2, 4. Merchi. Vou coller... Cas Eu follas, quedo collendo as Merchi collendo follas, o sea... Bueno, vou coller un limón tamén, Este programa cada día sorprende máis. A ver, que vas facer cos limóns? Pois mira, o primeiro vounos confitar. Vale. Vale? Vounos cocer con auga e azúcar para que teña como resultado un xarabe, ese xa non vale. Ese xa non vale, pero podemos guardar aquí. Menos mal que collen 3. Limpámoslo despois, aí quedou con el. Bueno, para a xente que non saiba na casa, que é confitar? Confitar, vamos a facer... gracias, Merchi. É cocer en auga e azúcar e deixar reducir a auga hasta que queda como unha especie de xarope. Así xelatinoso, non? Sí, eso é, Vale, espesiño. pois necesito cantidades. Mira, cantidades. Vou utilizar uns 400 gramos de limón, Vale. o mismo peso en azúcar, o sea, 400 gramos de azúcar, e auga hasta que cubra. Cubrir só o azúcar e máis o limón, non? Eso é. Vale, No, perfecto. eso é. Sí, o Todo azúcar e o que ten unha limón. bota, eso é. Por certo, a Entón, xente mira. que está na casa pode chamar ao programa e podedes contarnos se tedes receitas especiais co limón, porque moita xente utiliza o limón para cociñar. De feito, eu, por exemplo, mira, utilizo para a dourada. A dourada metolle dentro rodaxes de limón e fago eso, a dourada utilizo o limón. Entón, se vos parece mal a receita que está facendo Xulio, chamades tamén a podelo dicir en directo na televisión de Galicia. E imos repartir cartos, 50 euros dunha vez, 50 doutro. Imos repartir cartos incluso facendo limón, neste programa. Facendo tortilla de limón. Mira. Tortilla de limón, Unha tortilla de limón, que... Tortilla de limón. Que cousas, No, eu estou dicindo como... Que desastre. Non Que estou va? dicindo. Ti estás dicindo como ben. Mira, ademais isto, sabes, claro, porque é ben. Bueno, será ben para ti. Para mí a tortilla toda a vida leva pataca, ovo e si quer cebola. Bueno,
Como que se quero cebola? Si queres. Mira, limón. Vale. Isto está pesado xa, son 400 gramos de limón, 400 de azúcar. 400 E aí tiene que de botar limón, este limón 400 de tamén, azúcar. Cada limón Vale. ven pesando uns 100 gramos. Vale. Vale. E agora cubrimos de auga. E préndolle E prendémolo a tope. a tope. Mira como cociño tamén, ves? Sí, a verdade que sí, dá gusto ver. Ves, a ver, xa temos coberto de auga. Entón agora que E agora ferva. temos que deixalo ferver 20 minutos. Cocer aí 20 minutos. Despois ímolo retirar e vamos deixar Que? Que vas deixar? Tens algún problema? 25 minutos, que o cortei un pouco. Pero que lle pasou? Chispoulle a cabeza, Estaba mirando o limón e dixen, Chispoulle moitísimo a cabeza, dixen 20 minutos, pero son 25. 25, vale. Son Vale, 20. vale. Quedamos así pensando e Claro, dixen, porque vi moi gordo. Marchou. Bueno, 25 minutos e despois vámoslo retirar de aí. Teño moito calor porque puxo unha camisa de inverno. É que... Dios mío. Bueno, repito. Repite, 400 de ven. azúcar, 400 de limón, cubrímolo de auga Sí. e deixámolo cocer 25 minutos. Vale? Bueno. Deixámolo cocer 25 minutos. Voute deixar, pero non sei se estás pa fiar, ti, Escoítame. Despois retiros Vale. e deixo que reduza o almíbar hasta que espese de todo. E despois volvos meter, Vale. apago o lume e deixo repousar aí. Pero eso é dentro de 25 minutos. Dentro de 25. Televisivos. 25. 25 minutos televisivos. Vamos comer, chico, e Xulio hoxe, pues, bueno, vemos que ten unha tarde un pouco complicada, non? Estálle costando un pouco fiar as palabras e demais. Hola, Merchi. Hola, que tal? Que tal? Ti xa Mira. estás relando limón, que é algo que faz neste programa constantemente. Sí. Ou relalo ou botalo para aromatizar o leite. Esas son as dúas claves de Merchi. As dúas claves de Merchi. Oye, tes moito Moi ben. ganado. Sabendo esas dúas cousas, tes moito ganado. Mira como te conozo xa, Vexo que tes un ovo aí dentro, vale. Sí, hai un ovo. Bueno, teño as follas do limoeiro, as teño limpiñas. Espera, eu quero ver as folliñas estas, a ver. Por que, o sea, como escolles as follas? Quero dicir, estas follas teñen que ter algo en especial. O aroma que teñen son polo limóns da cheiro? casa e polo aroma, claro. Sí? Sí. Isto vai a ser o que despois de traslade o aroma das follas vai a ser trasladado despois o amoado. Sabes que o convidado do día de hoxe é, desculpade má expresión, un auténtico friki dos limóns? Esta é unha receita típica da zona de Murcia, chámase paparajotes, non é algo que inventara eu, que me vaya a poñer aquí a fritir follas así por traer como unha unha receita de loca. Murcia á Televisión de Galicia? Vamos chamar a Manolo que pase, por favor, o convidado de hoxe. Manolo, un aplauso para él. Que tal, Manolo? Benvido. Ponte por aquí, anda, ponte aquí connosco. Que di Merchi que trae uns paparajotes murcianos. Mira, No, é que... a cara de Manolo é a cara de toda Galicia. Ponlle esa cara. Mira, este vai a ser o sabor despois das follas da masa que vai a ter o aroma da folla. A folla vai a ser, ao fritir a folla coa masa, vai a ser como o soporte. Vai a estar boísimo, xa verás. A fritir a folla, Manolo, a ti que che parece? Non me parece mal. Non che parece mal? E non che vai defraudar, xa verás. Bueno, vale, pois resulta que eso, vai utilizar as follas para fritilas e aquí ten un ovo e está relando limón para que? Para facer o amoado. Vale, o amoado co que va a rebozar despois as follas. Claro. Dicía eu que Manolo é moito de limóns, pero ti tes moitos limoeiros, non? Sí. Pois cando probes esta receita van a quedar os Cinco. limoeiros Cinco sen limoeiros. folla. Ah, entonces el pode facer na casa. Van a quedar os limoeiros sin folla, xa verás. No, eso tampouco, Eso No, tampouco. no. E digo eu, para que os utilices? Que receitas faz ti? Pois varias receitas. Sí? Arroz con leite, por exemplo, con que limón. rico está, Con limón. Langostinos ao limón. Faceres unha cama de limón e logo poñer o limón e facer un mejunji para botar por encima. Hola. E chiváronme, atención a isto, chiváronme que bebes zume de limón todos os días. Todos os días. 2 limóns e un pomelo. Pero eso ten algún beneficio? Ou falo por algo? Ou porque che gusta, Porque simplemente? me gusta. Gustache ese sabor? Sí. Que maravilla. Manolo, eres todo eres unha caixa de sorpresas. Este é o teu programa, Hombre. Estar no sitio adecuado. Utilizamos limón para todo hoxe. Vamos ver a Xulio, veña, vamos ver a Xulio a ver que fai Xulio, vente. Mira cantos limóns. Mira para aí cantos limóns aí, Hola, fervendo. Manolo. Mira, eu estou confitando unhos limóns. Vale, utilicei 400 gramos de limón, 400 de azúcar e auga hasta cubrilo. E agora botelle un poquinho de herbaboa para aromatizar un poquinho esas pinguiñas verdes que ves aí. Vamos ter aquí durante 25 minutos e despois vamos retirar. E vamos utilizar para facer unha tortilla. Vai facer unha tortilla, Unha tortilla Manolo. 12. Que
que che vai sorprender, che vai gustar. Espero. Que che parece, Manolo? Parece ben. Claro, é que leva limón. Gustache moi doce o limón ou menos doce? Menos 12. Menos doce, entón botelle menos azúcar. No, é que claro... Eu non lle boto nada, Non lle botas nada? Nada. Así. Gustache o amargor do limón. Está ben sabelo. Sí, no, pero digo que, claro, hoxe estades bastante ben posicionados os dous, porque tú tal como ele é un friki dos limos, gustan os limos, como os limos así abocaos. Mira, eu botei os limos todos catona, menos un que o pelei. Sí, ese, por qué? Claro, para conseguir estas tiriñas de piel que van servir despois para decorar o... Vale. Bueno, Manolo, que eres do Cadramón, pero iso está no Concello de Pol, non? No Concello do Valadouro. Do Valadouro, eu pensei que era de Pol, do Valadouro, vale, iso é provincia de Lugo. Mandamos un bico a xente do Valadouro e tamén de Pol. Que tamén os de Pol, non? Que digo eu, ti quen crees que vai gañar? Como ves a situación? O cal ves así que te vai sorprender máis? Ao final dicimos algo. Non queres dicir nada? No. Non? Eres así de agarrado tamén cos limos, non os regalas? Sí. Sí? Non lle das a ninguén ningún limón? No. Hasta o final non se canta la gloria. Vale. Un aplauso para Manolo que está connosco. Vai te sentar ali, por favor, Manolo. Un aplauso. Que grande, Que grande. Vamos ver como está isto, Xulio. A ver, vai... Mira como arrecende. Sí, mira, xa vai espesando esa espuma. Vai espesando, pouquinho a pouco. E non lle falta, Sí. Non lle falta. Pero cheira moitísimo o limón, porque ten moita potencia. É que claro, o limón outra cosa non, pero é moi potente, non? En canto olor, a sabor... Se quitáramos a corteza non tería tanto aroma, pero... Sí. Vale, pois o sea, que eso queda aí reducíndose, espesando un pouquiño. Eu vou ir picando un poquinho máis de herbaboa que me fai falta po almohado da tortilla. E darlle, non? E dámoslle. Por vamos con Merchi, veña. Merchi, o teu almohado como vai? Xa está case listo. Foi o ovo, con 2 culleradas de azúcar, con un vaso de leite grande. Ovo, 2 culleradas de azúcar, vaso de leite grande. 225 gramos. E despois tamén a mesma cantidade de fariña, 225 de fariña tamén. Vale. Que vai peneirado, mira, que se me olvidaba, menos mal que me preguntache, con medio sobre de lévedo. Vale. Moi ben, que non se quedaba atrás. De nada. Pola axuda inestimable do presentador do programa. Este vai a ser o amado no que despois metamos as follas de loureiro e as fritamos. De loureiro? De loureiro, sí. Pódese facer tamén con loureiro ou con laranxa, sí. Con folla de laranxa ou con folla de loureiro. Bueno, creo que temos unha chamada telefónica a ver quen quere falar connosco e, sobre todo, a ver que comenta. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, creo que estou falando con alguén de Trives, non? Igual sí, eu creo que ti, Cañotas. Con quen? Con Dina. Bueno, Dina, que tal? Como estás? Moi ben, e tú? Ti estiveches aquí no programa, verdad? Sí, non fai moito. Non fai moito, é certo. Que foi, o Día dos Canelóns, pode ser? Pois pode ser, Dios, teño unha memoria espectacular, É unha memoria espectacular. A ver, contanos, que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe con limón? Pois mira, parecenme estupendas. Sí? A de Merchi conozco. Ai, sí? ves? Coñecíale ti, a de Merchi? Sí, está boísima. E fixéchela algunha vez, Digna? Sí, fixen algunha vez, pero máis de unha. Oiches, o de facer unha tortilla con limón, como está facendo Xulio, que tal o ves? Pois non o sei, terei que ver ao final a ver, pero na miña vida din eso, nin imaginei que se pudera facer. Eu estou contigo, Digna, pero tes que facer a receita, Tela que facer na casa é outra cousa, tes que volver ao programa. Claro, hai que probarla. E tes que volver ao programa. Cando queiras. Vale, por nada, nós encantados. Mando un bico enorme para ti e para a xente de Trives, vale? Para vos tamén. Veña. Chao. Bicos Chao. Vale. Que maravilla. Bueno, que digo, vamos deixar isto aquí traballando, 10 minutiños, vamos facer maxia televisiva porque tamén tiña que acabar de confitar o de Xulia, mentras tanto, imos saber se a Galicia lle gusta cociñar e comer o limón. Gusta ou non gusta Galicia? A ver, a min o limón me volve loca. Non podo cos limón. Xa o penso, xa a boca fai agua. Hai moita xente que o quere, outra que non o quere, vamos.
que non falte. Empezó a salivar e non podo pararse. Xa só pensando no limón. E hai quen che di, non me trae limón, é outro que che di, tráeme limón. Bótelle a moitas cousas, sí. Pois mira, miña nai botella o peixe. Pescado me encanta. As almeixas tamén lle botou un poquinho de limón. Para os bizcochos. O bizcocho de limón, sí. Sí, sí. La ralladura. Sale preciosa. Os postres de limón me encantan. Nas infusións, Os cubatas. Buenísimos. Ou coñá ou whisky. Home, tamén. a xente compra limón. Teño limoeiro, ainda teño dous. Un limón dunha cámara a ir por el ao limoeiro é diferente. Un olor, un aroma que, bueno, dá gusto, Non teño horto para poñer limóns. Ai, o limón, O limón, decía a señora, non teño horto para poñer o limoeiro, pero se tes horto, pon un limoeiro. Pon carballo e limoeiro, as dúas cousas. As dúas cousas. Sálvache de moitas cousas. Pasaron 10 minutos de imaxe televisiva e xa deixamos repousar o amoado de Merchi e agora estás preparando todo para fritilo, que é un amoado como podía ser, por exemplo, das chulas. Sí, parecido ao final, leite, ovos, azúcar, fariña. Vale, perfecto. A cousa, os amoados son moi parecidos todos, pero a cousa é coller a folla do limoeiro. Ajá. Facemos así, mal limpa. Atención a isto, xente da casa, atención a isto. O sea, collemos a folla do limoeiro. Ben limpa e sequiña. Ves como están bonitas, preciosas. Tela que lavar antes, non? Sí, están lavadiñas, limpeinas ben co trapiño, están secas. Vale. E agora, sí, metemos no amoado e aí, no aceitiño quente, xa vai a fritir. Estamos fritindo follas no a voltas co prato, Fritindo follas de limoeiro. Estamos fritindo follas. Podían ser de laranxo, podían ser de loureiro. Mais sano o programa de hoxe non pode ser. Hoxe con follas de limoeiro. Hoxe está sendo moi sano o programa. As follas non se van comer, solo se come despois a masa. Hoxe eu pensaba que se comía a folla. Ora xa me chafáchelo o rollo. Podes probar. Podo comer a folla? Podes comela, din que é un pouco indigesta. Pois agora quero comer a folla. Mira, Mi madriña. Vale. Se a comes, poste malo, Sí. Sí. O sea, non se pode comer, vamos a dicir a xente que non se pode comer a folla do limón. No. Non sabía, poste malo, non a comades, Non a comades, que eu iba a comer. Pois pode comer. Por el sí. Nada, ten que freír aí poquinho a pouco, por un lado, por outro. Que pasada. Buñuelos cunha folla. Sí, eso. Cando probes despois, saberás como non son buñuelos cunha folla. É que non me... Na miña cabeza non entra folla con amoado, non. Un ovo, 2 culleradas de azúcar, un pouquiño de reladura de limón, un vaso de leite e 225 gramos de fariña. E queda esta cousa tan bonita. Bueno, pois eu creo que chegou o momento de repartir 50 euros despois disto. E a pregunta vai ser dificilísima. Vai ser a pregunta máis dura da historia do Voltas co Prato. Que se lle pasou pola cabeza a Merchi fritir do limón? Que se lle pasou? Que parte do limoeiro está fritindo ela hoxe? De todo o que ten o limoeiro, que parte considerou ela, na súa cabeza, do morrazo, a folla, que era impresionante fritir? Pois xa está. Aí está, 50 euros. Chamade ao teléfono do programa, por favor, que estamos repartindo cartiños aí de 664-4834-19. Deixo-te aquí fritindo. Vale. Ti ao teu, eu ao meu. Vou con Xulio. Non vexo folla ningunha aquí. No. As follas... Aquí non hai ninguna folla. As follas colleunas todas, Merche. Aquí Mira, vexo... aquí o que tes son uns limóns confeitados. Que chulos. Espectaculares, Que chulos. Mira que chulada. Mira. Mira que brillo. E dá un cheiro espectacular, tamén. Arrepende e ten... Queda como... xarope, mira. Eso é, caramelizado, non? Queda así como... Claro, queda como cristalizadiño. Sí. Ves? A ver se podemos ver aí, para que vexe a xente na casa. E despois o xugo está, mira. Uah, que pasada. É unha... Moi ben. É unha virguería. Moi ben. E con isto que vas facer? Pois mira, ahora collín 2 rodajiñas e piqueinas, estou nas picando moi picadiñas, o máis picadiña que se poida, porque ao final, queiras que non, é corteza. Colliches 2 rodaxes desde aquí. Eso é. Vale. Entón, agora, mira, aí botei unha poquinha erva boa, 6 ovos, e voulle botar este limón moi picadiño. Moi picado. Moi picadiño. Pícalo moito polo sabor da corteza. Claro, para que non sea tan... Inda que a Manolo lle guste o amargor, non a todo o mundo lle gusta. Xa. Entón, para que non sea tan evidente, entón, botamos aí, como un caramelo. Isto ten que ver, Manolo, porque xa que é tan limoeiro, non tan de limón. Sí. Non. Vámoslo chamar. Veña, Manolo, vente Paco, veña.
Vamos alá. Manolo. Mira como quedou isto confitado. Además, isto é unha maneira de conservalos moitísimo tempo, porque isto tanto se poden botar como deixalo na nevera e mantense... Isto é unha pasada. É unha pasada, Manolo? Vale, entón... Ese líquido, bebelo así, iso é... Bebelo así? Por que non? Sí, non? Estáche gustando. Veixo que de verdad que estou vendo, mira. Ponte para aquí. Está feliz, Sí, claro. Estás feliz, uno. ¿Ves? Bueno, como é unha O que lle gusta o limón. O que lle gusta o limón, isto é unha maravilla. Eso é unha maravilla. Mira, Bueno, colleu aí... agora botelle un poquinho de herbaboa, 6 ovos e dous toros. A rodaxas, picou no moito. Picou no moito, claro. E agora, como non lle vamos a botar sal, porque é unha tortilla doce, vamos a botar o equivalente en levadura química, vale? Unha levadura da que hai nos supermercados. Esa que ten o chisme rojo e azul, que non se pode dicir o nome. Vale, non se pode dicir o nome, sí. E azúcar leva en algún momento ou non? No, azúcar xa lle dá o xarope. Entón, batémolos ben e vamos a facer como se fora unha tortilla francesa. Pero a levadura vai nos axudar a que quede un poquinho máis esponxoxiña. Vale. Esta é moi sorprendente, esta receita, Como a recenda de limón a tortilla, xa. Sin facelo, Sí. Buah. Despois, se che gusta moito o limón, pois podes botar máis toros. Sí, podes botar máis. Claro, senón é moi... Ti vaslle cargar ao limón. Vamos ver a Merchi, veña. Vamos ver a Merchi. Vente por aquí. Ponte aquí, Manolo, ponte aquí. Mira as follas. Non xa. Non xa, di. Non xa, vexo xa. Que che parece esta idea? Ben, sí? Xa as teño comido. Moi sincero. Xa estás comido, ti tamén? Mira. Entón, claro, aquí vai haber unha dúbida. Vai haber unha gran dúbida existencial en Manolo, do Valadouro. Porque Manolo vaise debater entre a tradición das follas que xa comeu ou a tortilla nova de Xulio. Todo depende do que pagan. O que máis pague, non? Sí. Pero escoita, a ti podes che pagar en limos, ou non? No, que limos teño, gracias a Dios. Vale. Bueno, quero que te molles. A ver, vendo así o que estás vendo, xa non vou dicir quen pensas que vai gañar, pero cal che está sorprendendo máis? De momento, hasta o final non... Me cago en Dios, Manolo, estáme fastidiando o programa, Manolo. Manolo, necesito que me digas algo, necesito que me des chicha. Que me des chicha, que me digas ti. Pois isto xa comín, isto é un desastre. Un algo, Manolo, un algo. Desastre nada, que iso está bon. Esto está moi rico. Eu voulle dar... Sabes que vou facer? Canacha cañotas, que sabe moito, Escoita, eu, cando acabo o programa, cando vai a votar, o que vou facer vai ser darlle un limón e que me vote a min, porque xa gano. Iso non é problema. Eso non é problema. Vale, Manolo, tens que ir sentar outra vez. Gracias, un aplauso para Manolo, que é un crack. Que temos hoxe aquí, na volta do prato. Ai, Merchi. Creo que imos repartir cartiños, Imos repartir cartiños e creo que imos viaxar, sabes ata onde? A onde? Moito máis longe de onde eres ti. A Vigo. No, As Pontes. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, con quen teño o prazer, o gusto de falar? Dolores. Dolores das Pontes, moi ben, Dolores. A ver, hoxe xa ves que estamos facendo receitas un pouco habituais, digamos, pouco habituais. A ti que che parecen? A ver, outras follas encántame. Sí? Sí. Ti comícheles tamén? Non, pero gustame moito cociñar e ao mellor que si, igual as fago, sí. Ves? É moi sinxelo e sorprende moito. A que non o probou, sorprendelle moito. Para iso é este programa, non? Para que fagades as receitas que facemos nós aquí. E de feito é o que di Merche, parece moi sinxelo. É moi rápido, é un amoado sinxelo. Moi sinxelo. Non hai que ter ningún ingrediente complicado. Despois é algo que sorprende moito, sabes? Bueno, pois Dolores, vouche facer a pregunta do millón, a pregunta dos 50 euros. A ver, contame, con que parte do limoeiro, con que cousa está cociñando Merche? Ca folla do limoeiro. Moi ben, 50 euros que van directos ás Pontes. Un bico enormísimo, Dolores? Moitas gracias por chamar. Ala, vale. A vos. Veña. Chao. Isto todo ben, non? Todo ben, sí, estou sacando, despois rebozo un poquinho de azúcar con canela. Vin que se está rebozando, aí está, con azúcar e canela, que es vin que están aí, que es verá a xente tamén na casa, pero teñen un aspecto maravilloso. E queda chisto e nada máis. Sí, nada máis. Vale, pois mira, que fácil, sencillo. Canto máis tempo teñamos, máis todo o mundo para que proben. Ou con Xulio, veña. Xulio, a ver esa tortilla... A min vas te rir, que se me está agarrando a tortilla.
Pero pode ser, dice, tortilla francesa. Tortilla francesa, pero revuelto. agarrada. Sí, é un pouco revolto. Bueno, vamos iso, a intentar a ver o que sale. Vamos a deixar callar un poquinho aí. La Dios mío, tiña tanta ilusión Manolo na túa tortilla. Tiño, e ti, Estaba Manolo tan contento. E ti encantado, que non me desear máis que mal. Bueno, mentras ti estás aí ao teu, voulle contar a Galicia cousiñas sobre limón, vale? Moi ben. Voulle contar a Galicia que en Galicia, quen ten un limoeiro como Manolo, ten un tesouro, porque se dan de maravilla e xa no 1600 se exportaban limóns a Bretaña e Inglaterra. Ali o clima, pois polo visto, non acompaña tanto. Un bo limón galego é pesado, é moi aromático, cunha casca grosa de recendo inesquecible como o que estamos cociñando hoxe. Ademais, co seu zume podemos cociñar moitas preparacións, tanto doces como as salgadas. E por se iso fose pouco, hoxe descubrín que tamén lle podemos aproveitar a folla. Inda que me parecese raro, podes utilizar, panda truco. Merche está preparando follas de limón, ou paparajotes, como lle chaman por Murcia, como dicía ela. Pero Xulio tampouco queda atrás e hoxe ven un pouco especial. Tortilla de limón doce, nin máis nin menos. Hoxe apetece máis que nunca probar o resultado desta batalla culinaria do A Voltas co Prato. Por certo, non temos festa do limón en Galicia, pero si hai en Mentón, ao sur de Francia. Así que, très bien, por os nosos veciños franceses que fan festa do limón. Xulio, pegouse? Pegouse, sí, non? Que che pasa? Que sí que se pegou. Pero vai salir ben igual, xa verás. Bueno, vámoslo deixar aquí, vámoslo deixar que despeje a súa tortilla. Xa bastante ten co seu. Que desgracia, Ai, Merchi. Aquí, mira. Mira, ves? Vamos poniendo bonitos aí. Unha florciña de follas. Despois eso, a folla non se come, solo a folla non se come, repito, a folla non se come, vale? Non se come. Manolo, vas ter que vir aquí probar, Creo que che chegou o momento de levantarte, camiñar, como se fores Moisés entre as augas. Ven por aquí, veña. Ai, Manolo. Ponte para aquí, mira. Ponte aquí, esta é a zona de probar. Aquí. Arrímate aí. Como estás? Ben. Ben, chegou xa a outro momento. Agora xa va a ser xusto. Podes probar para aí. Tens que ser xusto. Un vasiño de auga. O que máis che guste é o que tens que botar. Parece ben? Non deberá levar tanto azúcar. Oi, atención que acaba de decir algo. Acaba de abrir a boca Manolo. E dixo, saltou a noticia e dixo, polas follas de Merchi, non deberán levar tanto azúcar. Xulio, apura, que tes unha oportunidade aquí, Vai probando as follas, veña. É unha floreciña de limoeiro tamén, Ves, que detalle. Quítalle a folla, Non comas a folla. Ponte por aquí, Xulio. Ves? Miradlle a cara, por favor, compañeiros. Aí está. Mordes esa sale, a folla sale enteira. Que tal, Manol? Ben, sí. Pero podes decirmo, dime. Tan bos, vale. Vamos alá, que temos chamada telefónica de concurso, ainda non soltei a pregunta, pero vai ir así, a caída. Hola, que tal, Carmen, como estás? Hola, moi ben. De Santiago, non? Da capital? Sí. Bueno, Carmen, vouche de soltar así a pregunta, pero creo que é fácil, Vale, por 50 euros. Quen fixo tortilla de limón? O Chico. O Chico como se chama? Ai, non me acordo. Empeza por Xe, o nome, por Xe. Xulio. Correcto, 50 euros. 50 euros que van para Carmen de Santiago. Un bico xigantesco, gracias por chamar, vale? Gracias. Veña, chao. Xa probaste todo? Sí. Non queres repetir? A ver. Estás ben. Xa tes claro algo? Sí. Ti tes claro xa quen vai gañar? Ui, dade máis maus. Manolo, do Valadouro, que é inexpresivo, entón non sei quen vai gañar. Está como tenso, Manolo. Más tenso estou eu. Manolo, do Valadouro. Despois de probar estas dúas receitas tan pouco habituais, as follas de Merchi, a tortilla de Xulio feitas con limón que che gusta tanto, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? A tortilla está moi boa, pero vou cas follas. Cas follas de Merchi! A pesar de decir que tiñan azúcar, A pesar de decir que tiñan azúcar, Manolo. Moitísimas gracias por vir. Pasáchelo ben? Sí, exactamente. Bueno, non pasou nada, Xulio, para a próxima. Merchi, felicidades, parabéns. Señoras, señores, ata aquí o A Voltas co Prato do día de hoxe. Mañán que venres moito máis A Voltas co Prato. Atentos que hai túnel de terror no quen anda aí. Chao, ata mañá, quedan coa Hora Galega.